este libro de poemas, por qué? Por que o tiñas aquí o libro de poemas? Tiña por se vos quería... Ai, que quería recitar algo. Queres recitar un poema? É meu. Gustaríame. Pois mira, Si recitas un, sí. ahora, Non temos sempre a oportunidade de que alguén nos recite Esto, un poema. ademais, é... Escribicho ti? Sí, Vale. no, escribí no meu fillo, no, pero ten de poemas, eu son o presidente dos poetas da Ribeira Sacra, e ten participación... Gústame ese cargo, presidente pero dos poetas da Ribeira Sacra. Pois lénos un, Eu fun o que elaborei e mo Lénos un, publicaron... sí, vale. Bueno, pois, xa que aínda estamos casi no Día das Letras Galegas, Sí, Sí. foi hai pouco. este o dediquei ás letras galegas. Vamos alá. Vamos alá. Titúlase A gaita rí, a gaita chora. E dice así: soaba alegre a gaita con son e ar de ledicia, que doce soaba a gaita lembrándonos a Galicia. Soaba no noso corazón con alegría e tristura, ten dobre sentido o son e mesmo canta que chora. A gaita é un instrumento que cando sentes tocar fai relucar de contento e fai cantar e fai chorar. Que bonito, E hoxe, porque está feito po Día das Letras Galegas, pode soar dando saudade e ledicia cando te posas coitar as melodías da Galicia. E brincas ledo o bailar coa música feiticeira se oes repinicar as notas de unha muñeira. Con tambor... Xa estamos, son moitas follas. No, pero nada máis acabo. Son 3 follas, vamos a ler 3 follas. Ahora acabamos. Fai que che dá a gana que ten 98 anos, podes facelo. Hai que rematar o poema. Home, claro, Léelo. carallo. Pero Lea son hasta onde tres queira, páxinas. Germán, que non te presa Mira. ninguna. Dalle. Con tambor, mentre se aplaudan. É logo, tú dalle pa Te diante. pois ten razón. Son Sí, dúas- señor. Con tambor acompasada Día das Letras Galegas, ría e chora unha foliada para lembrarse nos dela. E se lonxe estás da terra ou moi perto, se estás nela, non sabes se toca ou berra que os galegos volvan a ela. Tributo hai que render a gaita e máis lo gaiteiro, o fol, o ronco e o punteiro que fan Galicia querer aos galegos no mundo inteiro. Toma! Ahora sí remató. Sí, señor. Qué maravilla. Me levanto. Levanta que non estás con chaval, tú levantaste... E levántase sin facer ruido, porque hai xente que se levanta... Sí, no, dice, sí. Tú non, E está hai moi que ben. agarrarse. Moitas gracias por vir compartir contigo, con nós toda esa sabiduría. Para mí, Eso claro que é sí. fenómeno. xa estuve aquí Un crack. en outros programas, que a Yolanda tamén. Pero non como este programa... No, maestras. no, este tú. Un fenómeno, tamén. un fenómeno, E aí, Germán.